Pódelo sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro. Estou encantada de atoparme contigo outro día máis. Hoxe temos o segundo Galiza Metálica do ano e traioche, como sempre, entrevistas e seccións e a mellor música 100% metal galega. O primeiro é darche as grazas por escoitar este programa nas plataformas de iVoox, Spotify e iTunes. Podes tamén atopar información a través das redes sociais de Facebook e Instagram. O segundo é dicirche moito obrigada a todas as ouvintes portuguesas que escoitades o Galiza Metálica a través de Antena Miño na 106 FM de Braga. Todas as noites, de luns a martes, ou que o mesmo, nas noites da segunda para a terça-feira, a partir das 12 da noite, hora portuguesa. Isto é posible grazas á colaboración do meu compañeiro nos mandos, do gran programa de SOS Heavy Metal Radio Show, Filipe Marta, que fai posible a unión neste programa do underground galego e portugués. Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoítase Galiza Metálica!
Comezamos coas entrevistas e o primeiro é Xavi, de Tercor Societario, a banda de punk folk rock galego que nos veñen a contar quen son para todos aqueles que aínda non as coñezades e tamén falarvos sobre o seu último traballo, Vai por vos, un tema que poderedes escoitar en directo na Capitol en Santiago ou igual que outros máis no concerto que van a realizar o sábado 4 de febreiro xunto con Talco. Última serea está soando, as bellas chemineas xa se fumo. Os rumores eran certos e xa non queda futuro. Ei, xa non queda futuro. Ei, xa non queda futuro. Os rumores eran certos e xa non queda futuro. Na beira, na beira, na beira do mar había unha barquiña e agora non está. E agora non está, e agora non está. Na beira, na beira, na beira do mar. Nada vas facer falando, fecha empresa ti colgado. Ar de a rúa boan perras que o camiño faise andando. Que o camiño faise andando. O camiño faise andando. Ar de a rúa boan perras que o camiño faise andando. Na beira, na beira, na beira do mar había unha barquiña e agora non está. E agora non está, e agora non está. Na beira, na beira, na beira do mar. Tantas cousas prometeron que incumpliron as promesas. Ei, mira como deixaron o teu fin. Rol Pablo Iglesias. Na beira do mar, na beira do mar había unha barquiña na beira do mar. Na beira do mar, na beira do mar había unha barquiña na beira do mar. Na beira do mar, na beira do mar había unha barquiña na beira do mar. Na beira do mar, na beira do mar había unha barquiña. Na beira, na beira, na beira do mar había unha barquiña e agora non está. E agora non está, e agora non está. Na beira, na beira, na beira do mar. Na beira, na beira, na beira do mar había unha barquiña e agora non está. E agora non está, e agora non está. Na beira, na beira, na beira do mar. Ola, moi boas, estou aquí con Xavi, de Tercor Societario. Creo que o dixo ben desta vez, verdade? Sí, perfecto. Bueno, Xavi, quero que te presentes ás ouvintes de Galiza Metálica e que lles contes quen son os teus compañeiros dentro da banda e que instrumento tocan. Bueno, pois moi boas, eu son Xavi, como dixetse, canto e toco a guitarra acústica en Tercor Societario, que somos un grupo de Celtic Punk ou de Punk Folk, que tamén se chama, bueno, da zona de Santiago de Compostela. Somos 6, aparte de min, pois está Ares, que toca a batería, Marcos, que toca a guitarra eléctrica, Iago, que toca a gaita, e logo Roy e Cipri, que Roy toca o acordeón, fai os coros, e Cipri pois toca o baixo e tamén fai os coros. Bueno, unha festaza encima do escenario, tanta xente, tanto instrumento diferente e por encima o vosso estilo que sempre é super festeiro. Porque diso é o que quero que me fales un pouco, pero o primeiro é que lles expliques ás ouvintes de onde sodes e cando empezastes, en que ano e como foi ese unirse como grupo. Pois nós a verdade é que somos cada un dun sitio. Se me poño a contar, acabo a entrevista. O que pasa é que basicamente foi que, como en Santiago de Compostela moitísima xente, pois fomos para ali a estudar ou a traballar e xuntámonos a finais do
do ano 2017, máis ou menos. A partir de aí, pois, tivemos algúns cambios na banda e acabamos cunha formación que non é actual, que tocaba con nós un rapaz que se chama Carlos, que tocaba a mandolina, e pois aí empezamos a ensaiar e gravamos un EP de 3 temas e empezamos a dar concertos. Logo paramos xusto antes da pandemia para gravar, non? Coa idea de que concertos se poderá facer sempre, pero bueno, aí equivocámonos, botamos 2 anos sin sin tocar, e logo para compensar pois fixemos unha xira cos nosos amigos de Bule por toda Galiza, quitándonos un pouco a espiña de todos os concertos que non puderamos facer. E agora pois estamos a gravar e a sacar novo material que temos pensado ilo pendurando pouco a pouco na rede durante este ano e xuntalo todo a finais do 2023 nun disco que ainda non temos moi claro cantos temas terá, pero que será en formato de long play, como se dicía no tempo dos 20. Moi ben, pois xa teño ganas. E a verdade é que eu teño vos visto en directo, teño vos escoitado e sempre me parecestes unha banda moi divertida e, sobre todo, diferente en cuestión ás vosas letras. Fálanos un pouquiño de que van as vosas letras, cal é o mensaxe, contalles a xente. A maioría das letras, o certo é que son temas de protesta, non? Como se podería dicir. A verdade é que en moitos grupos de Celtic Punk por aí polo mundo adiante, pois a maioría das cancións son de beber, pero no noso caso, ainda que tamén tocamos a do Caneco, por exemplo, sí que son de temas que nos preocupan e que se poderían considerar pois políticos ou sociais, non? Desde temas da historia de Galiza, temas de conflictos laborais ou conflictos ambientais, é un pouquiño que o que falamos, non? Tanto de cancións que son nosas como de algunhas que recuperamos da música popular ou de cantautores galegos, non? Como por exemplo agora acabamos de gravar a canción de Suso Bahamonde, de compañeiro Daniel, que fixemos aí uns cambios. Entón, pois, gostamos dos temas sociais, tanto de cancións nosas como de cancións tradicionais que intentamos recuperar. Que guai. Pois a verdade que ben interesante e iso me leva a falar do último traballo do que estades actualmente sacando para adiante, un vídeo e un tema tamén moi reivindicativo. Fálanos un pouquiño da vosa actualidade e dese videoclip do que me estou a referir. Sí, pois ese vídeo é un tema que se chama Vai por Vos. Básicamente, pois fala pretende ser unha homenaxe, non, a todas as persoas que se mobilizan en Galiza, non, e que nos demostran, pois, ainda que moita xente pense o contrario, que non somos un país manso, non, que só vota o PP e vai haber orquestas, sino que bueno, que incluso en tempos de pandemia ten amosado que ten moita capacidade, moita vontade de mobilizarse por aquilo que lle preocupa, non? E entón, pois, o videoclip, aparte de ter unhas imaxes, non, do proceso de grabación, pois falamos coas compañeras de Galiza Contra Info e recuperamos pois parte do material, non, que elas publicaran de distintas movilizacións que houve en Galiza ao longo dos últimos anos, sobre todo. Bueno, porque a verdade é que sodes un grupo reivindicativo e iso é un pouco o que eu tamén vexo, que non é só música ben interpretada, sino que ademais o que queredes é mobilizar as conciencias. Ou eu, polo menos, así o entendo. Sí, eu, cando me preguntan isto, sempre me gusta referirme a unha entrevista que deu Víctor Jara na televisión, penso que era de Perú, que lle preguntaban se el facía canción protesta, non? E entón el matizaba que, ainda que sí que se pode considerar canción protesta, o certo é que el prefería decir que facía música popular, e nós creemos que tamén facemos música e letras populares, porque ao final a vida normal da xente pois ten este tipo de problemas, non é eu considero que moitas veces cando se fala de música popular aquí en Galiza, pois as letras falan de cousas do pasado ou de temas simbólicos, non? Mais eu creo que non hai nada máis popular que os conflictos laborais ou que o tema represivo, non, que lle pode afectar a xente do común. Entón, aínda que estou de acordo con
con que facemos canción política ou canción social, eu preferiría dicir que facemos música popular, non? E letras populares. Gústame moito, a verdade, esa forma de velo así, porque realmente a cultura galega non só son as gaitas e falar do que pasou fai centos de anos, sino eu creo que a música ten que ser un fiel refrexo da nosa realidade, e eu considero que a xente que vos escoita non só vai a pasar ben a beber e a bailar, sino ademais, pois, a que lle entre pola súa cabeciña e polos seus oídos algo que merece a pena ser contado e que, sobre todo, que se sinten reconocidos co que estades contando. E por eso eu creo que tedes doblemente valor. Bueno, te espero.
E contanos cando vos podemos ver en directo. Pois a próxima vez que vamos tocar, que se levamos uns meses parados, vai ser en Compostela o sábado 4 de febreiro, o sea, o primeiro sábado de febreiro. Tocamos con Talco, que, bueno, supoño que a xente conocerá máis a Talco que a Decor Societario. Son unha banda de ska punk de Italia, e vieron a Santiago de Compostela e chamáronnos para abrir para eles o concerto, do mesmo xeito que fixeramos a vez anterior que viñeran. A vez anterior fora na Sala Malatesta, e desta vez que o estou patrocinando fatal, pois vai ser na Sala Capitol. Carallo, pois moi bien, hai que patrocinalo máis, hai que sacarlle máis visibilidade. Ou sexa, que o día 4, sábado, na Sala Capitol, e cando comenzades, a que hora? Pois a verdade é que non o teño... Non o tes aí moi claro? Non o teño moi claro. Me supoño que sobre as 8:30 apertura de portas e ás 9... Apertura de portas ás 8 e o concerto comeza ás 8:30. Supoño que pode haber 35 segundos de cortesía, pero penso que vai puntual a cousa, non? Bueno, pois perfecto, así unha cousa a unha hora decente. Oye, o bo que nos trouxo a pandemia, ves? Horas decentes a hora de facer conciertos, encántame. Nós xa vamos vellos, uns máis que outros, pero... Sí, uns máis que outros, pero todos vamos pa vellos. Bueno, oye, xa para rematar, aparte de darche as grazas por esta entrevista tan divertida, para comentarche e que lle comentes á xente que lle recomendes, basicamente, un tema voso para que o poidan degustar. Pois eu recomendo sempre o último que gravamos, así que como o último que gravamos foi Vai por Vos, eu diríalles que escuiten ese tema, que é o que quizáis mellor reflexa a como é actualmente o grupo, non? Porque é o primeiro tema que está grabado coa formación actual que temos e que vai aparecer na Sala Capitol, antes que Talco. Moi ben, pois aí nos quedamos. Moitísimas grazas e estamos aí pendientes das novidades. Até loguiño. Nada, a vos, obrigadísimo polo interese e parabéns polo programa. Veña, chao, chao. Xa son veganos, tarde para mudar. Choven hostias que máis dá, hai que voltar a comenzar, pois sempre antes sobra razóns. E vai por vos, por estar aí, sentindo a mesma dor, insistindo en seguir. Vai o control, as multas e a prisión, soñando sen permiso e sen pedir perdón. Unha nova opción, bellos valores, máis nova ilusión. Amizade de corazón, moitas gorxas, unha voz, hai quen nunca vai entender. E vai por vos, por estar aí, sentindo a mesma dor, insistindo en seguir. Vai a control, as multas e a prisión, soñando sen permiso e sen pedir perdón. E vai por vos, por seguir a molestar. E vai por vos, por lutar e por crear. E vai por vos.
Contamos tamén coa sección de Rouco Son, de Jacobo Mouriño Almeida, o guitarrista de Dioibo e Millet, que fai o posible por darlle azos á plataforma Músicos en Loita de Vigo. Vos vai a poñer o tanto da actualidade coa súa publicación en prensa gratuita e en galego dos grupos de rock, heavy e metal galegos. Rouco Son. Ola, moi boas, Pati. Aquí Jacobo de Rouco Son. Temos moitísimas novidades na revista, así que preparadevos que vos vou contar. Primeiro temos unha reportaxe sobre a evolución do rock en galego, que vai dende os anos 60, cando apareceu este estilo de música na nosa lingua, ata os anos 2000, e nada pasando por os diferentes estilos que foron aparecendo, por como se expandiu, así que non vos fago spoiler para que lle botedes un ollo. Tamén vos falamos sobre o proxecto Drums and You de Suso Barcárcel, que é un destacado baterista vigués que formou parte de bandas como Nocheni, como de Mirage, e que agora, pois, xunto a outros destacados músicos como Dani Lemos, como Tais Rudiño, pois acaba de sacar o tema Mi Ser Tu Ser, que ademais é benéfico para a Orquesta Son das Flores, así que nadie agora mesmo botarlle un ollo a noticia. E tamén vos falamos do novo single de Scarnivals, Cuervos, que vai ser que é un adianto do que este ano xa será o seu novo disco. E bueno, tamén temos unhas cuantas crónicas de concertos por unha banda, a do concerto do 15 aniversario dos Bacalouras, que foi na Sala Máster de Vigo, foi espectacular, repasaron toda a súa trayectoria. E logo tamén temos unha crónica dunha noite punk que houbo na Sala Son de Cangas, na que tocaron Escravos, Tricornio, Gracias por Nada, tres bandas distintas dentro da escena punk de Galicia. Escravos son da Estrada, Tricornio son de Compostela e Gracias por Nada son de Vigo, e a verdade é que as tres bandas deron un conciertazo, así que animo vos a descubrilas porque son bandas novas se non as coñecedes. Tamén temos unha entrevista feita pola propia Pati a Nocturno de Xerión, que nos fala sobre a súa última maqueta Drow, bueno, unha das bandas que máis queremos e que máis das que máis temos falado en Rouco Son, e como sempre encántanos seguir falando deles porque, bueno, son unha banda mítica e importantísima en Galicia. E logo tamén vos falamos do último tema de Tecor Societario, que tamén vai sacar novo álbum xa, bueno, este vai ser a finais deste ano, e que sacou un novo tema con videoclip que se chama Vai por Vos, esta banda de punk folk de Compostela, así que tamén vos animo a que lle botedes unha orella porque está moi guai, moi divertido. E bueno, eso basicamente as novidades que temos na revista este mes. Dentro de nada xa temos además cosas moi especiais, así que xa sabedes, en roucoson.com e nas nosas redes sociais estamos en todas e tedes toda a información. 1.000.000 de gracias e apertas. Explosion took place that night. Many lights and colors covered the sky. Some people were careless dreaming, but others were on the way to the jaws of death. Feel the fear of something you can't touch or see. We're not strong enough to fight the nuclear beast. Don't play with things you can't play with. You can control this killing machine. It will destroy all that exists. You can control this killing machine. It will destroy all that exists. Control the situation. Even science couldn't save this little nation. Just the raising of a concrete shield that kept inside the greatest disease. Feel the fear of something you can touch or see. We're not strong enough to fight the nuclear beast. Don't play with things you can't play with. You can control this killing machine. It will destroy all that exists. You can control this killing machine. It will destroy all
You can control this killing machine. It will destroy all that exists. You can control this killing machine. It will destroy all that exists. You can control this killing machine. It will destroy all that exists. Tamén entrevistei a Adrián, o vocalista e compositor de Brutal, a banda de death metalcore que está grabando o seu último traballo e que xa ten preparada unha próxima xira por salas e festivais dentro e fora da Galiza. Non vos perdades o que vos ven a contar o Adri.
Ola, moi boas, estou aquí con Adri, o vocalista de Brutal. Que tal, Adri? Moi boas, que tal, como estamos? Eu ben, e ti? Moi ben, aquí estuvemos paroleando, non sabedes vos o que paroleamos, pero dixemos, vamos a facer a entrevista que xa vai sendo hora. Así que, nada, o primeiro de todo, aparte de darche as gracias por permitirme facerche a entrevista, é que bueno, pois que poñas un pouco o tanto as ouvintes de Galiza Metálica, aparte de que xa sabemos que eres o vocalista, quen son os teus compañeiros e que fai cada un deles. Bueno, en primer lugar, quero darte gracias en nome da banda, de todos os componentes, vale, que xa estuve falando con eles, vale, moitas gracias polo traballo que facedes aquí nos medios de comunicación, por todo o apoio que nos mostrades, así gratuitamente, vale? Nada, bueno, eu son o cantante actual de Brutal. Bueno, Brutal leva desde os 2000... Bueno, leva anos xa, vale, despois pasou por unha transacción, pero Brutal, como desde que estou desde 2014, pois aí estuveron Javi, estuvo tamén Adrián Costal, que tiveron que deixalo. Javi foi, bueno, por temas máis, bueno, temas de saúde, e despois actualmente están José a batería, o outro José a guitarra. Despois temos a Isidro, que moitos o coñeceredes, vale, que estuvo Marqueda, tal, está tamén a guitarra, e despois está Charlie ao baixo. Somos 5 integrantes, houve máis xente que pasou por Brutal, que siguen sendo compañeiros tamén, e bueno, esos somos os que estamos actualmente. Oye, onde ensaiades e de que estilo se pode decir que facedes? Pois nós temos un local de ensaio en Pontevedra, vale? Temos aí, bueno, o noso local de ensaio pois é como a nosa casa, non temos todos os materiales aí, máis ou menos onde vamos a distraernos, a compoñer. Aí estamos, e bueno, o estilo que facemos nós pois é metal alternativo, metalcore, é un metal en xeral. Ao final temos influencias de moitos estilos, tanto de groove como de no metal, máis ou menos pois vamos tocando, a mellor tocamos un riff pois neoyorquino, hardcore, mezclámoslo con algunha melodía alternativa que nos gusta e buscamos ese tipo de sonido así, non sei, como ambiental, alternativo, distinto. Oye, vamos mezclando gustos. Unha cousa que non che preguntei, como foi eso de coñecervos e empezar este proxecto que eu chameille Brutal, pero é brutal, no que puxo mal o acento. Como non importa, brutal é máis o mismo, é igual, onde poño o acento, é igual, enténdese ben. Por eso antes que cando empecé a falar dos miembros, digo, que me vou moi atrás, porque para mí todos os miembros que pasaron pola banda foron importantes, sabes? Para mí tuvieron, eu os quero como irmáns, e siguen sendo compañeros, para mí siguen sendo membros da banda actual, ainda que non estén actualmente tocando. Por eso antes, cando me iba dicindo, falaba de Javi, falaba de Adrián, eles tuveron moita importancia nas composicións dos discos anteriores, sabes? Por eso facía membros actuales da banda tamén, entendes? Entón nada, coméntoche un pouco, Brutal vende Brutal Distracción, vale, que é unha banda do ano 93, vale, que facía un hardcore neoyorquino así, sabes, en español e tal, nada, os miembros foron cambiando, vale, porque despois deixaron unha temporada e destacaron dous álbuns, 7 soños, graves consecuencias, e despois cando deixaron, bueno, por temas de traballo, nos temos un canal de YouTube onde facemos entrevistas aos membros antiguos de Brutal Distraction, e todo isto xa o falamos ali tamén, vale, pero vou contar así un pouco rapidiño. Pois o tema é que despois cando decidiron deixando por temas de traballo, non se podía, vale, cando se desfixo a banda, pois hubo aí como unha especie de reunión de volver a intentar xuntarse, sabes, facer algo, pois un homenaxe ou algo así, e xuntáronse, pero non sigo adiante. Pero dos membros de aquela original formación, pois sí que tiñan a chispa, tiñan ganas de seguir, e entón o que fixeron como isto é unha cousa nova e temos novos membros, e os membros originales xa non están, pois vamos a deixar Brutal a secas. Quitamos o Distracción e deixamos Brutal, sabes? E bueno, despois a partir dun foro de músicos así foi como eu logrei contactar con eles, porque estaban buscando un vocalista, xa había uns cuantos que habían estado aí, pois Xuli, e ao principio non lles gustei nada, Pati, non lles gustei nada, o sea... Muy bien. Sí. O Lute chegou unha prova e díxolle, bueno, Javi, podrías falar con Javi, e díxolle a Javi, oye, este tío grita moito. Este tío grita moito, vai revolucionar o aliñeiro, e non me quixo, pero denome unha segunda oportunidade con outra canción. Bueno, ese día que foi unha prova, levaba unha canción preparada, e volvín ali con outra canción, e bueno, dixeron que sí, iban darme unha oportunidade.
E despois de un tempo ensaiando, que eso foi no 2013 cando entrei na banda, pois sacamos o primeiro EP, que levaba, pois déxame pensar, creo que levaba 4 temas inéditos e un bonus track, que era Crisis, que era unha canción antigua de Brutal Distracción. E a partir de aí, bueno, ata o día de hoxe, claro. Ata o día de hoxe, sabes? Pois Xavi, non, como dicía, Javi xa non está porque tuvo un problema de saúde, vale, e non se encontra en condicións, pero ahora mismo él sigue estando porque hai letras aquí que no novo traballo que sacaremos moi pronto, él estuvo comigo traballando as letras, sabes? Que él quería tamén expresar unha mensaxe aí, sabes? Entón falei con él e fuimos, sabes? Siguen estando involucrados, daste de conta, ainda que non están, non son membros activos actualmente representando nos directos ou no álbum tal, en maneira indirecta están aí sempre, sabes? Tanto él como Adri, como Lute, todos. Respondí que estoy así. Los
que van esas letras, por certo? Porque xa que me lo estás aí poñendo en bandexa, de que van? Bueno, pois algunhas falan un pouco de sobrepoñernos ante situacións complicadas, non? Este álbum novo vai ser moito máis sentimental, sabes? Pois habla de superación, habla de, bueno, un mensaxe un pouco máis directo. Por exemplo, nos anteriores, no de 2019, que foi Grita Máis Fuerte, tamén tiña letras comprometidas, denuncia social, letras políticas, ou letras, por exemplo, hablando que Grita Máis Fuerte dá o título que fala de unha mensaxe como que alzar a voz polo planeta, non? Como que non, sabes, se eles non despertan, se os demais siguen maltratando o que é de todos, pois alza ti a voz, sabes? Moi ben. Oye, e me dixeche que estades aí formando cousiñas novas. Iso é a vosa actualidade, non? Estades aí en proceso de grabación. Sí, estamos traballando no lo que é no novo disco, o novo álbum. Supoño que saldrá por marzo. Tampouco te podo concretar unha fecha, porque ainda encontrome aquí, ahora pillaches un poquinho aquí traballando, e xa estamos no estudio, que son grabando voces e terminando xa os baixos. Solo quedan as voces. Bueno, eso xa é moito traballo adiantado. Despois, nada, masterización e, bueno, facer as copias e distribuir. Ainda vos queda traballiño, pero sí. Leva traballiño porque está Zoilo aí xa maquinando teclados, facendo cousas así e tal, e a ver como a ver que tal queda. Estades grabando en Unreal Studios con Zoilo? Hombre, con Zoiliño, levamos con Zoiliño moito tempo. A verdade é que levamos os tres, o sea, tanto Amnesia como Grita Máis Forte como este graváronse con Zoilo. Que guai, pois sí. Que vamos, quero moitísimo a Zoilo, sin duda. É que Zoilo xa é un membro máis de Brutal, el xa o sabe. Xa, no, bueno, pois tedes un bon membro ademais. Bueno, pois xa chegamos ao final. Isto é así de rápido, xa viches. E como seguramente cando saquedes o disco volveremos a falar, pois nada, o único que che vou a pedir e despois volverche a dar as gracias por esta entrevista é que me deixes a min e as ouvintes de Galiza Metálica pois un tema voso para poder presentalo. Que me cuentas? A ver, escolle máis... Pois eu poderíache decir moitos, vale, porque teño na cabeza, pero así como tal, pois diríache Grita Máis Forte porque ten unha mensaxe moi directa, vale, que está moi en auge ahora, vale? E nada, a ver se cala os vosos ointes, e nada, que se nos queren buscar, pois aquí estamos para todo o que necesiten, nos directos, en todas as redes sociales, en Instagram, en YouTube, donde queiran, vale, aí nos encontraredes. Bueno, e con moitísimas ganas de escoitarvos. Pois aí nos quedamos con ese tema, voltamos a dar as grazas, quedamos moi pendientes de cando saia ese disco que está aí preparándose xa a fuego lento, non? Aí nos Unreal Studios, e tan pronto como saquedes algo, pois nada, volvemos aquí ao Galiza Metálica para escoitalo e degustalo. Moitísimas grazas, de verdade, Adri. Moitas gracias a vos, moitas gracias. Un bico moi grande. Outro, te lo guiño, chao. Te lo guiño. ¡Hala!
E para rematar, na nosa sección de MGK, onde Mulleres Galegas Cañeras tráenos desta volta unha entrevista cunha muller cubano-galega contrabaixista e que, aparte de estar en varias formacións, é todo un referente para moitas mulleres que, sendo músicas, fan o posible por facerse un oco no panorama musical e profesional galego. Estou a falar de Judith Almeida. Hola, moi boas, estou aquí con Judith Almeida. Hola, que tal, Judith? Moi ben, aquí, encantada. Verdad, é unha maravilla, o mal tempo, todo é maravilloso. Ai, que ben se vive en Galicia, de verdade. Mira, o primeiro, para coñecerte mellor, vouche facer a pregunta que lle fago a todas as miñas entrevistadas, que cando comezou en ti o amor pola música? Sí, pois mira, eu comecei con 4 anos a tocar no pianiño da miña irmá, porque a miña irmá era música, é música. He tocado un montón de cousas, entre elas o piano, entón ela ensinoume como unha cancionciña para nenos, e eu tocaba musiquiña, e non sei, chamoume a atención, e despois con 7 anos ela tamén me fixo unha proba de canto para ver se podía entrar no seu coro, e dixo que sí. Entón pasei moitos anos nese coro, acho que creo que 10 anos ou así, moito tempo cantando. Depois aos 10 anos tamén fixen as probas para entrar nunha escola de Cuba, porque eu sou cubana, entrei por contrabaixo. Entón foron moitas aproximacións diferentes á música. Xa vexo, oye, que se escoitaba na túa casa? Porque tendo unha irmá música, cantando nun coro e sendo cubana, xa estou desexando que o que se escoitaba na túa casa. Pois moita salsa, moita música cubana, e moita má música tamén. Non, tipo que a única influencia positiva musical de gusto era a miña irmá, e a miña irmá non estaba moito por casa, entón os meus pais puñan pois José José, non sei, bellos dos anos 50, dos anos 60, Camilo Sesto, xente que non sou fan, a verdade, pero bueno, tamén foi unha aproximación. Bueno, podes decir que o sufrías máis que o disfrutabas, entón. Tamén me gustaba un pouco, o dentro do mao era tan mao que me gustaba. Eu sempre vin o lado positivo a cualquiera música. Bueno, moi ben, eso é maravilloso. Oye, e que pasaches? Toda a túa infancia en Cuba ou estás por aquí? En que momento viñaches por aquí? A ver. Sí, eu estive en Cuba ata os 14 anos. Fixen aí o elemental, o grau elemental. E despois aquí fixen o conservatorio e despois fui para Portugal. Bueno, unha larga historia. Unha longa historia, sí. E polo que sei, comezaches no contrabaixo e cantando. Que curioso. Como xurdeu en ti o amor ese polo contrabaixo? Porque aparte eras noviña cando empezaches. Sí, con 10 anos. Jolín. E como foi? Unha cousa de que te puxeron na man un instrumento e de pronto te sentiches atraída? Ou xa o vías e decías, eu quero eso? Como foi? Sí, iso foi unha historia complicada tamén, porque eu non quería tocar contrabaixo. De feito, dicía a miña irmá, eu quero tocar pois moitos instrumentos, menos o contrabaixo. Estaba entre os que non quería tocar, pero en Cuba nesa época se estaban a facer unhas probas peculiares, que era unhas probas xerais de coñecementos de música, e despois tiñas de pasar por todos os instrumentos e facer unha pequena proviña cos profesores, que eles te dicían máis ou menos como que se tocaba, e tú tiñas que tentar. E eu fui unha catástrofe en todos os instrumentos até que cheguei ao contrabaixo, e como era así moi alta, tiña uns dedacos xa enormes, eu xa tiña quase o mesmo tamaño que teño agora con 10 anos, e coloquei ben a mão así foi como unha casualidade moi aleatoria, e os profesores xa se miraron e eu aí entendín que tiña entrado por contrabaixo e non quería, e aí comezou unha serie de traumas que levaron o amor polo contrabaixo máis adiante, pero foi unha historia de amor-odio bastante
catastrófica ao inicio. Si, xa vexo, ou seja, ti non querías ese instrumento, o que menos querías era ese instrumento e, sin embargo, físicamente era o que mellor cheía e, por encima, Exacto. o que mellor sonaba, non? Curioso, a verdade que sí, unha cousa ben curiosa. Vamos a ir avanzando no que é a túa pubertad adolescencia, que xa te encontras aquí en Galiza. En que zona de Galiza viñeches a vivir, ou sigues vivindo na mesma zona, ou como foi? Eu comecei vivindo en Ourense e viví moitos anos, e agora estou en Ponteareas. Moi ben. Como foi esa etapa de conectar aquí en Galiza, no conservatorio? Seguiches co contrabaixo, me supoño? Sí. Como foi entón, pois eso, esa primeira experiencia, parte de ca música clásica, cales eran os teus referentes por aquel entón? Pois eu non tiña moi claro cual era o meu gusto, tiña gustos moi dispares tamén pola miña educación, e si, gostaba a música clásica, pero non só, tamén ouvía moito pop, rock, e coisas metal, ouvía moitas coisas. Nunca fui de oír reggaetón ni cosas raras ni opera metal, pero lo que está no medio escoitaba todo. E non sei, con 14 anos, que foi con a idade que cheguei aquí, estaba bastante perdida en xeral. Entón sei pola música clásica porque era o camiño que tiña vindo, pero non estaba moito claro. Xa me supoño. Empezaches a coñecer a xente fora do conservatorio, me supoño, e empezaches a tocar con xente de fora do conservatorio ou só exclusivamente música clásica? Tuveches algún tipo de experiencia musical por esos entonces, xa entrándonos na xuventude? Sí, foi máis entrando na xuventude, aos 16 anos que comecei a tocar con xente de fora, e tamén comecei a tocar máis jazz, que foi finalmente o camiño que decidín seguir despois, porque coñecí xente do medio e gustoume e fui para jazz. Interesante, a mí tamén me gusta moito jazz. Fixeche algún tipo de formación da que nos queiras falar? Algo interesante ou puntero naqueles entonces así máis xovenciña? Sí, o sea, nunca tive un grupo así increíble, non? Porque era todo comenzos e tal, pero xa toquei no Festival de Jazz de Pontevedra, sí, con un grupiño, e despois fui para Portugal a estudar con 17, 18 anos, a estudar jazz. Que guai, moi ben. E a que zona de Portugal estiveches? En que zona? Estive en Oporto. Ah, que guai. Ou sexa que... En Asmai. Que ben, ou sexa que podese decir que eres unha cubana galego-portuguesa. Portuguesa non moito, realmente, porque estive en 4 anos, pero fume porque prefería Galiza. Ai, tiraba chaterriña. Moi bien, sí. Así me gusta. Bueno, de todas, eu son, a verdade, moi pro unión galego-portuguesa. Así que, bueno, sí. Considero que aínda que a franxa nos separa políticamente, como que é moi similar a forma de ser, etcétera. Pero así que te viñeches para aquí e nos plantamos xa casi nos días de hoxe. En que momento te xuntas con Catuxa Salom? Pois foi no verán, este verán pasado. Foi moi aleatorio porque eu estaba na miña casa tirada na cama co calor de Ourense insoportable, que non podía facer nada. Entón chamoume, primeiro contactoume Lucía, que é a percusionista, que é a persoa que eu coñecía do grupo, e díxome: oye, ve esta rapariga que está facendo aquí música interesante, pasoume as músicas. Eu dixo: pues gustame un montón. Pois falei con ela e ela me dixo se estaba interesada, e eu dixo sí, e o resto de historia. A semana seguinte xa estaba tocando un concerto. Carai, que rápido. E tuveras algún tipo de outro acercamento ou achegamento a outro estilo musical
musical que non fora o jazz, máis parecido ao que fai Catuxa, que é un pouco unha mistura de electrónica, folk. Sí, xa estiveras en algo similar? Sí, eu xa tiña tocado con unha cantautora venezolana en Portugal, tamén moi aleatorio, como se cruzan os camiños internacionais, e eu sou cubana, entón o folclore é unha cousa que está moi presente na miña vida e que por moitos anos que estexa fora de Cuba sempre vou ter dentro de mí. Pois nada, xa chegamos ao final. Mira, biches, que rápido isto, en canto menos te lo esperas, xa rematou. Moitísimas grazas, Judith. Un placer. No, grazas a ti. Un placer coñecerte, un placer coñecer a túa experiencia e xa por último vouche facer unha pequena pregunta. Que lle dirías ti ás mulleres e nenas que poidan estar escoitando isto e que ao mellor non se atrevan a empezar nun proxecto musical por calquer tipo de motivo? Pois diríais que se lles gusta a música que toquen e que os grupos virán, porque eu tamén non busquei nunca nada e foi ben, pero quería tanto a música, quería tanto facer música, ia tanto aos entornos nos que se facía música que ao final estar no medio a xente te vai coñecendo e vai contando contigo. Os homes non tanto, pero as mulleres sempre van a estar aí apoiando e que realmente se ama a música non ten por que ter medo de facer nada, que simplemente faga a súa vidiña. Moi ben, pois me quedo con eso. Unha aperta enorme e pasa moi bo día, aínda que sea chuvioso e con frío. Moitas grazas, igualmente. Igualmente, chao, chao.
E tamén quero facerme eco de bandas que próximamente entrevistarei, tales como son o Seixeria, Cristina Pena, The Lost Minnow, Tricornio, Drakenbrace e moitas máis. Recordarvos que pasedes pola páxina de Orión 2.0 para ver os bolos desta semana e tamén pola de SOS Heavy Metal Radio Show, que sempre vos ten o tanto das saídas de discos e de máis bolos. Para rematar, decirvos que o próximo Galiza Metálica vai a ser un especial cultural, no que teremos a sección de Metalizando a Rapazada, recomendacións de audiovisuais e literatura, sección de Historia Galega e a nosa propia historia do metal galego en galego proporcionado polo gran Jacobo Mouriño. Apertas ben fortes e recorda, vai aos concertos, apoia as túas bandas locais, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica.
pensando